O futuro das Rías Baixas, que? Hacia onde vai? Sacar a boliña aquí Hacia... sí, creo que vai cara a isto, vai cara a ser consciente do gran potencial de recursos naturais que temos, da cantidad de camiños que te levan a lugares máxicos. Creo que Rías Baixas, con todo ese potencial, eh, vai cara a ser máis moderno, donde hai máis innovación aplicada tamén ao sector do mar, do campo, da hostelería, do turismo, da gastronomía. Creo que, sacando a un pouco a adiviñar, pero creo que vai... Eu son moi optimista, porque xa noto proxectos, noto tamén as políticas que se fan para poder reverdecer e potenciar un montón de lugares que estaban pois esquecidos. Non sei, noto... Eu sempre, bueno, son optimista de naturaleza por naturaleza, pero creo que pode ser moi bons anos para as Rías Baixas. O futuro das Rías Baixas está por facer, por suposto, non somos parte de construir ese futuro, pero vexo con felicidade, sin duda.